Bueno, boas tardes a todos unha vez máis. Empezamos o segundo ciclo literario Literatura no Camiño. E hoxe, pois, ademais, facémolo Xosé Monteagudo, o que lle agradecemos moito a súa presencia, ademais, nun día como que está, porque desplazarse dende Pontevedra ata aquí co temporal, pois a verdade é que é de agradecer, non? Eu xa, antes de nada, xa che quero dar xa cho dixen antes e quero che volver a agradecer agora que estamos, bueno, moi agradecidos de que... Tampouco foi tanto temporal. Bueno, hombre, sí, pero non apetece. Un venres que xa fin de semana, que un o que quere estar xa desconectado do traballo e de todas estas cousas. Pero bueno, como digo, empezamos este segundo ciclo de literatura no camiño. Dentro de 15 días terá continuidade con Paula Carballeira, que nos virá a presentar a súa novela, recente gañadora do Premio Nacional de Literatura Dramática. E nada, de Xosé Monteagudo, calquer cousa que vos poda decir da súa biografía, creo que sobradamente coñecido xa algunhas das súas obras, que ademais teñen moitos premios importantes. A súa primeira obra, As voces da noticia, pois foi o Premio Blanco Amor no 2002. Ten un dos premios tamén que a min pareceme un dos máis bonitos, que é o Premio de Santiago, San Clemente. San Clemente, sí. Que para min é dos máis bonitos, sí. Pola súa forma de estar, non? Porque a min dame sensación de que esa idea que naceu dun proxecto escolar, non? Pois que despois tuvo continuidade, que crezou, que foi medrando a medida que se iban incorporando institutos, pois ten, aparte que aí hai autores que non suelen viaxar moito. Eu sempre poño o caso de Murakami, creo que é unha dos persoaxes literarios, bueno, dos autores que menos viaxan. De feito, creo que o outro día estuvo en Asturias e apenas concedía entrevistas. Está hoxe ainda ali, sí. Bueno, pero outro día estuvo con un encontro que fai cos clubs de lectura de diferentes lugares de España, non? Non admite demasiadas preguntas e tal. Quero dicir que no San Clemente pois veu, bueno, pois creo que tamén é un dos premios que temos que reivindicarnos aquí, non? Sí, é un premio efectivamente bonito polo xurado que o concede e logo por como organizan ese día. Despois o premio García Barros por Un tipo listo, esa novela Todo canto fomos, que ademais converteuse nunha novela que tuvo moita tirada e moito éxito. E, bueno, tamén destaca polos seus talleres de narrativa, que aquí creo que temos alguén que sabe perfectamente desto, non? E nada, tamén dirixe un club de escritura da Fundación Ensino tamén. E hoxe está aquí para falarnos dunha novela que a min pareceme que é unha das novelas máis interesantes que se escribiron en galego nos últimos tempos. A min, polo menos, teño esa idea, e por moitas razóns que intentarei, pois, ao longo da entrevista, pois, velo, non? Porque, bueno, eu principalmente a teño aquí anotada por tres razóns principais. Pareceme que é unha novela moi interesante, moi necesaria, sobre todo por ese discurso que representa moi ben unha época como foi a época anterior á Guerra Civil, a da propia Guerra Civil e a do franquismo, non? Con toda esa circunstancia que rachou con tantas vidas, con tantas relacións e con tantas familias, non? Por outro lado, porque é unha novela necesaria, porque tamén é unha testemunha de algo que deberíamos de intentar que non volvese a suceder. E despois tamén porque, gracias a ela, pois coñecemos moitas figuras relevantes da nosa historia, e en especial moitas mulleres que, como suele ocurrir, sobre todo en tempos como os das guerras, suelen ser as que están sempre en un segundo plano, non? Entonces, partindo de aquí, pois, penso que despois, pola maneira en que está escrita, en que está construída, por todos os elementos que iremos desgranando ao longo da entrevista, pois, pareceme que é unha novela moi interesante. Deixoche falar, Xosé, moitas gracias, se queres saludar primeiro.
Bueno, boas noites. Nada, o agradecido son eu por estar aquí. A min, cando se trata de... Non sei, hoy se me ven, sí. Cando se trata de falar de literatura, pois sempre é agradable o encontro, aínda que me teña que desprazar, como neste caso. Seguro que xa de antemán xa dou por bo desprazamento, porque estou seguro de que a conversa que manteremos será interesante, será agradable, moi gratificante para min. Entón, bueno, non sei se... Sí, queres empezamos. Se Mira, queres empezamos... Quería empezar precisamente, pois prácticamente case aquí polo final, non? Ti nestes recoñecementos, o remate de todo dis que neste senso esta novela non pretende usurpar o papel dos historiadores na narración dos feitos de que trata, pero que tampouco non renuncia a botar sobre eles unha luz nova que poida volvelos máis próximos e comprensibles. E a min isto dame para empezar preguntándoche se novelar feitos históricos é unha maneira tamén de achegar o pasado a todos nós, non? Porque parece que nos involucramos moito máis, que o vivimos moito máis que se nos ceñimos simplemente ao que é un texto histórico ou a un ensayo histórico, non? Non sei se poderíamos empezar por aí. Sí, a ver, eu creo que a literatura é un foco moi potente sobre as realidades que describe cando trata de feitos reais ou de personaxes reais, como neste caso, pois proxecta sobre eles unha luz moi potente que os tratados de historia ou os libros máis de rigor histórico non o teñen, por un lado, porque son máis minoritarios probablemente na súa difusión co que é o xénero novela. O xénero novela pois sempre tende a ter unha difusión maior ca un libro de historia ou incluso unha biografía. E logo pola propia forma de construir a historia e de reconstruir os personaxes. Na novela, eu, tal como a concibo, a novela que trata sobre personaxes reais, o que trato é de facer vivos eses personaxes, que eses personaxes cobren vida nas páxinas da miña novela e que se poidan percibir, como digo aí, como algo que ten vida, que é cercano a nós, aínda que estea afastado no tempo, non? Nese sentido, creo que a función, tal como eu a vexo da novela histórica ou da novela de feitos históricos, logo igual podemos falar un pouco da diferenciación de novela histórica e de feitos históricos, pero a novela de feitos históricos eu creo que ten esa función fundamental. Eu podería decir de algúns personaxes históricos que teño unha imaxe deles moito máis viva, e a imaxe que perdura na miña lembranza ten moito máis que ver ao mellor con novelas sobre eses personaxes con cos feitos históricos que sei por tratados históricos ou por biografías sobre eles. Estou pensando, por exemplo, no caso dunha novela de Leonardo Padura que narra a vida de Trotsky e El hombre que amaba a los perros, non? Pois probablemente de Trotsky eu teño moito máis a imaxe do personaxe que sae nesa novela ca o que sei de Trotsky, de libros históricos da Revolución Rusa e demais, non? Pero eu creo que ese é o esencial da novela, facer vivos os personaxes, e claro, arredor dos personaxes hai as circunstancias, porque ao final a historia o que relata son feitos moi fríamente, onde se buscan causas a nivel histórico, onde se buscan consecuencias, onde se estuda todo eso, pero moitas veces escápase o personaxe histórico que as protagoniza, escápase na súa esencia humana. Eu creo que a esencia humana é o que mellor pode rescatar a novela, a ficcións, fronte á historia, non? Decías antes o de que quizás hai que diferenciar tamén entre novela histórica
novela basada en feitos históricos, ¿no? Porque a veces tendemos a falar de novela histórica cando en realidade tamén penso que é un pouco outro concepto. Sí, a mí non me gusta moito o concepto de novela histórica, porque creo que é un concepto que está un pouquiño degradado moitas veces por un determinado tipo de novela que se fixo moito, unha novela máis de tipo comercial, efectivamente, de tipo comercial, que colle os feitos históricos ou os personaxes históricos, pero logo fai con eles o que lle dá a gana, simplemente sitúa en unha determinada época con uns personaxes que poden ter o mesmo nome que tiveron os personaxes reais e históricos que protagonizaron os feitos, situacións e feitos que nada teñen que ver coa realidade deses personaxes. É casi unha excusa, un enganche para decir, bueno, esta novela sae, que sei, Julio César ou sae non sei que, pero o que fai realmente non ten ese sustrato histórico, non? O sea, esa a realidade, senón que o novelista pois tira por onde lle dá a gana e simplemente ese é o nome para que soe máis o personaxe, non? Pouco antes do que falábamos antes, tamén aquí no final, ti citas El fin de la aventura de Graham Greene, o inicio desa novela, non? Que ademais, ahora que ten unha reedición, creo que en Libros del Asteroide, bastante, bueno, interesante, non? Dices, unha historia non ten principio nin final, un escolle arbitrariamente un momento da experiencia desde o cal mirar cara adiante ou cara atrás, non? A min isto leva a preguntarche un pouco cando escolles ti o momento e o feito pois para construir esta novela alrededor deses dous personaxes como son Josefina Urruti e Vivian Osorio. A ver, cando quizáis debería empezar falando un pouco de como xurdiu a novela, non? Como xurdiu en min a idea desta novela, para despois concretar a estructura que adoptei, que é por aí por onde vai a pregunta fundamentalmente, non? A novela, a ver, eu sobre Vivian Osorio Tafall pois tiña unha referencia histórica de un personaxe, unha persoa que naceu en Pontevedra, pero que tivo un papel moi destacado na República e na Guerra Civil. O que pasa é que é pouco coñecido tamén, é un personaxe moi pouco coñecido incluso en Pontevedra mesmo, ten rúa, tanto el como Josefina, pero se preguntas a calquer persoa que pase pola rúa, seguramente nin pouco poderán decir de Vivian Osorio Tafall. Bueno, a mí me parecía un personaxe interesante, tiña unha vida, unha traxectoria que me parecía novelesca, pero realmente só con ese feito eso non me motivaba para escribir unha historia. Hai moitos personaxes que por si sós son moi interesantes, pero eu polo menos necesito algo máis, algunha chispa. E a chispa aquí naceu ou xurdiu cando lin a historia cando lin a historia de Josefina, que relatou Monse Fajardo nun libro. Explico ao final. Probablemente son un pouco redundante para os que lestes xa a novela, non? Pero non sei se aquí hai persoas que non a leran, é un pouco por situar en contexto todo, non? Cando lin esa historia, realmente non se sabía nada de Josefina, era un personaxe absolutamente descoñecido fora do ámbito familiar e de relacións máis cercanas de vecindade, e cando lin aquela historia, o contraste entre unha e a outra me pareceu fascinante, é dicir, a posibilidade de contar a historia dun intercalando a historia do outro, era como un xogo de espellos onde se ve, é dicir, as dúas caras, ou se ve a cara negativa e a cara positiva do que foi a represión, non? A partir dese momento, entón, claro, teño a idea de que a estructura da novela ten que ir alternando a vida de un e de outro. Entón, para que alterne a vida de un e de outro,
ten que haber algún feito que digamos que xustifique internamente esa estrutura. Ese feito é, claro, o viaxe real de Viviano Osorio Tafall no ano 86 a Galicia para celebrar, o sea, invitado pola Xunta para celebrar o 50 aniversario do Estatuto, non? Ese feito, claro, ofrecíame unhas posibilidades importantes para a novela, porque a partir dese día, o sea, partindo dese día, podía reconstruir a historia cara atrás e ao mesmo tempo pois hai unha intriga en todo momento do que vai pasar as 24 horas cando el pois chegue a Santiago e Josefina está esperando tamén ese encontro, non? Entonces, digamos que, de algún xeito, o teu interese sempre foi dende un principio contar a historia ou contar eses personaxes narrativamente desde o punto de vista de un pouco da vida cotiá, que ao final é o que un se está inventando, non? O curioso tamén é que pensando en que ten que haber personaxes que salen na novela, que están vivos desta historia, é un pouco como foi esa conexión con eles, que tamén é un pouco arriesgado cando lles dis, mira, aquí que vos parece, non? Porque están aí os fillos, non sei, esa visión pois que me parece bastante arriesgada por parte do autor, pero que non sei como viron eles tamén, non? Porque ao final non deixa de ser inventar unha vida, non? É dicir, coñecemos a parte histórica, pero non coñecemos a parte máis persoal, non? Ou esa, evidentemente, ten un fruto dunha investigación, pero a partir de aí tienes que construyes moitas escenas e moitas historias que surgen aquí no libro, non? Pois a verdade é que eu creo que afrontei o feito de entrar en contacto coa familia, cos membros da familia, os dous fillos dous dos tres, vivían os tres nese momento, pero entrei en contacto con dous deles, cos dous maiores. Eu creo que cegado pola ilusión de escribir a novela sin ser consciente do que podría realmente desencadear, non? Houve un momento, conto a título moi anecdótico, en que a novela casi estivo a punto de ter un risco grave de non poder facerse, porque entrevistamos, aí axudoume moito tamén Monse Fajardo, que ela tiña un contacto maior coa familia, porque como fixera a historia de Josefina, aí entrevistaros moito tanto a José Ángel como a Carmen. Entón, axudoume, facilitoume o contacto con eles, e incluso veu as entrevistas que lles fixen e iso. Entrevistamos a José Ángel un día, foi unha entrevista correcta, ben e tal, pero despois quedáramos para entrevistar a súa irmá, a Carmen, e chámame a semana seguinte Monse e dime, mira, que falei con Carmen, non a vin nada disposta a que a entrevistes, incluso houve un momento que me dixo que non quería unha novela sobre a nai. Eu realmente xa estaba aí, xa, de feito empezara xa a novela. A ver, sempre hai unha forma de salvar, pero claro, era unha forma que non me gustaba moito, porque a min o que me gustaba era que apareceran eles cos nomes reais, é dicir, poñerlles nomes ficticios e como se fora toda unha ficción, non? Aínda que logo ibas a recoñecer claramente, polo menos ali en Pontevedra, a que personaxe se estaba referindo, pero claro, hasta certo punto aí, se non pos os nomes, xa non hai ese problema de identificación e incluso problemas legais. Total, que Monse implicouse moito, dixo, non te preocupes, que a vou a convencer e tal. E efectivamente, pois, uns días despois, chamoume e tivemos a entrevista e xa foi completamente distinta. Non sei se ao mellor a acolleu de sorpresa ese día ou algo así, pero despois estuvo moi receptiva, contoume, pois todo
o clima no que vivira a nai, claro, a nai vivira con ela toda a vida, non? E, bueno, estivo, xa digo, moi amable e facilitoume toda a información que lle pedín, non? E, claro, unha vez feito eso, eu escribo a novela, trato de deslindarme desa realidade, non? Porque senón tamén era moi coaccionante para min a hora de escribir, pensar en cada momento que estou escribindo a historia de alguén que son os pais de persoas que están vivas, non? E que lóxicamente, pensadevos que alguén escriba a historia dos vosos pais, non? É dicir, sentiredes, claro, calquera de nós, é dicir, bueno, que vai a contar e que vai... Bueno, total, tratei de actuar e traballar o libro como se fose unha novela, só que tiña a línea argumental da que non podía sair, pero logo nos pequenos detalles, lóxicamente, ficcionalizaba, tratando de, o que dixen antes, de dar, ás veces, moita luz, máis luz, sobre zonas que estaban máis escuras nos poucos feitos que había ou nas partes en donde había feitos moi escuetos, ir poñéndolle a carne, non? A esa osamenta. Bueno, acabei a novela, presentei ao editor, empezou o proceso de edición, gustoulle e tal, empezou o proceso de edición, pero aínda non lle dera a ler aos fillos, non? Houve un momento que o director de edicións me dixo, pero aínda non lle deches a ler a eles, e dixo, non, aínda non. Pois talla, porque tampouco é plan de que saia a novela e eles non teñan coñecemento do que vai a ver logo como reacciona e tal. Efectivamente, fun co manuscrito, eu entregueillo a Carmen. En ese momento xa falecera José Ángel, pero bueno, entregueille para a familia de José Ángel e máis a Carmen. Esperei o veredicto que eles podían emitir, no caso de Carmen, moi directamente, pois con unha expectación ou con unha ansiedade, diría, maior ca que podo esperar calquera crítica de un crítico literario, non? Dixen, a ver como vai a reaccionar e tal. Bueno, o que me chegou é que ela non falou directamente comigo nese momento, senón que, bueno, a través de Monse sei que se comunicou con ela que lle gustara, que sufrira moito coa historia, porque a historia que lle fixera revivir os feitos, pero que entendía que eses feitos eran así, que realmente non estaba contando nada que se saíse da realidade. É dicir, bueno, sempre podes dramatizar un pouco ou buscar efectos de, ao mellor, feitos que suceden en un momento, adiantalos ou atrasalos a outro momento, pero que a realidade era esa. E, bueno, eu creo que logo fixemos a presentación, cando se publicou en Pontevedra, viñeron a presentación, ela e máis o Manuel, o irmá menor, e eu creo que na presentación xa quedou así como moi impactada, porque foi unha presentación onde houve moitísimo público, realmente foi unha presentación como moi como diría, popular, non? Na cidade. E logo sí que me chamou unha semana despois ou así, creo que cando asumiu eso, e ademais para agradecerme que fixese esa novela sobre a nai, non? Sobre a nai e sobre o pai, pero claro, a figura da nai para ela era fundamental. Aparte de que, bueno, despois falaremos tamén da figura, porque si realmente hai un protagonista así por encima dos demais, é a figura de Josefina, e tamén un pouco de Emilia, non? Tamén despois. Pero, bueno, a min esa alternancia de capítulos gústame moito como está construída, non? Esa estrutura, porque ademais é unha forma de ir achegando as dúas historias, porque, a ver, non salen igualmente parados os dous. Non sei se tamén aí hai unha intención clara pola túa parte de
de reivindicar un pouco esa figura femenina ou si saeu inconscientemente. Supoño que non, non? Imagínome que hai unha intención clara aí por parte do escritor. A ver, tendo en conta os feitos, quería, en primeiro lugar, non inclinar un xuízo moral sobre os actos e as actitudes dun e doutro. Quería expoñelos cunha certa distancia ou cunha certa frialdade, expoñer os feitos tanto nun como no outro. Un narrador que non xude, digamos. Exacto. Que sexa o propio lector o que... Exacto. Quería que, como escritor, como o narrador, que non inclinase o xuízo a favor dun ou a favor do outro. De feito, cando se publicou a novela, pensei que ata certo punto era neutral ese, ou, bueno, digamos que como eu non inclinaba o xuízo para un ou para outro, tiña esa perspectiva de que se vería tamén cunha certa distancia por parte de quen a lese. Non foi así. Realmente houve moitos xuízos, e sobre todo moito xuízo condenatorio para Viviano. Ata certo punto sí me sorprendeu a cantidade ou a amplitude dese xuízo. Non sei, creo que me sorprendeu un pouco por eso, a mellor seguramente pola actitude de distancia que eu adotei tanto nun caso como no outro. A ver, pero tamén para min tamén era outro dos grandes méritos que ten a novela, non? Porque tampouco debe de ser fácil desde o punto de vista de quen escribe manterse ao marxe, non? De que o narrador da historia, que este caso é un narrador en terceira persoa que é o que nos vai relatando esta historia, a min resultame moi difícil, non? Moi difícil intentando poñerme na situación, non? Entón, por outra parte tamén é bastante lóxico que haxa ese tipo de lectura e de críticas hacia, bueno, sobre todo neste caso, pues hacia Viviano, non? Despois, a min gustaríame que tamén se preguntaran, porque, sobre todo, aquí hai xente que xa leu o libro e que seguramente que quere preguntar, xa digo, cando queirades podedes levantar a man e interrompimos a conversación e preguntades tamén, que a min gustame que participades, además como traen o libro como tarea, pois entón teño que pasar ver si, non sabes, como os profesores, teño que poñer os positivos e os negativos. Seguro que non che fai falta pasar lista. Claro, se vexo que ninguén pregunta, pois habrá que poñer negativos, pero bueno. Bueno, é un pouco esa pregunta iba a facer agora, non? Eso de que o narrador non xudga, non? Pero que desa exposición a lectura dos dous personaxes sal moi diferenciada, moi diferenciada, non? E sobre todo tamén penso que tamén é unha novela onde hai unha reivindicación desas mulleres que sempre estuveron en segundo lugar, que foron anónimas, que traballaron, que sacaron as súas familias en silencio nunha época tan difícil, que loitan contra moitas adversidades, como son pois as carencias económicas, as carencias afectivas, as carencias sociais, en todos os ámbitos, non? E que quizáis un pouco, non sei como ves ti, que Josefina simboliza ese tipo de muller, non? Bueno, esas que tratan sempre de sair adiante pasando por riba de calquer tipo de adversidade. Non sei se é como un canto a ese tipo de muller, non? Sí, bueno, eu creo que aí sí que era consciente de que claro, poñer o foco sobre Josefina especialmente estaba dándolle un protagonismo en ese sentido que a realidade non que non tivera, sí que o tivo, pero non tivo esa difusión ou non tivo a publicidade, eso que ela fixera, non? Si era consciente. Eu creo que efectivamente Josefina é moi simbólica da realidade de moitas mulleres pola represión, que é o caso dela, pero incluso en outro tipo de situacións, é dicir, eu creo que
non agora seguramente, pero de hai anos os que xa temos unha certa idade, e sobre todo en vilas pequenas, sempre coñecemos viúvas de vivos, non? É dicir, aqueles homes que marchaban, emigraban sobre todo a América, non? A Argentina ou a Brasil ou a Venezuela, que facían alá, o sea, tablaban unha nova relación e se esquecían completamente da familia que deixaran aquí, muller e fillos, moitas veces. Creo que esa é unha realidade que está presente en Galicia ou que estivo moi presente en Galicia en moitos casos, non? As mulleres que quedaba, a muller que quedaba, pois tiña que facer fronte, sacar adiante a fillos pequenos moitas veces, non? O caso de Josefina non é pola emigración, é por outro motivo, pero tamén está nesa situación. A muller, ademais, ten unha dobre represión, non? Porque por un lado ten a represión política de que, bueno, está no bando perdedor, ten todas as adversidades, todos os atrancos para sair adiante, porque está sinalada dentro da sociedade franquista, non? Da sociedade da ditadura, e por outro lado ten os condicionantes económicos de que ten que facer fronte a unha realidade onde a represión económica é incluso maior que a política, ou é máis duradeira, polo menos que a política, non? E, bueno, claro, esa doble represión frente na política probablemente pois non podía facer máis, evidentemente, e na económica pois fixo todo o que puido e ao final pois saíron adiante os fillos, desde logo. Bueno, aparte de que cando un lea a novela tamén ten a sensación de que a veces que etéreo é todo, non? Porque unha circunstancia mínima que sucede fai que ese vínculo pois que tome camiños un pouco diferentes, non? A veces non nos damos conta, pero eso sucede na vida real. Sucede na vida real, sí. E o que pode traer detrás, non? Que penso que tamén é unha sí, claro, é que ese era un punto que a min me atraía moitísimo na historia, é dicir, o xogo do azar como unha casualidade, unha decisión cotiá mínima que podemos adoptar en calquera momento, nesas circunstancias, pois condiciona completamente a vida de 5 persoas, non? Ou 6 persoas, se metemos a sogra tamén no medio, non? Pois ese xogo do azar, desas pequenas decisións que ao final tamén suceden no día a día, é dicir, todo ou moitas cousas ocorren así, por estar nun lugar que, bueno, que non é o que no que deberías estar ou no que non pensabas que ia a pasar. Bueno, cada suceso que ocorre, cando hai víctimas, ningunha víctima escolleu estar nese lugar e ser víctima, non? Bueno, todo é así, pero claro, neste caso, ademais, a dimensión do acontecemento histórico fai que teña unha significación moi especial en ese sentido o que sucede, non? E logo, claro, todas as consecuencias que veñen detrás, claro. Así, mira. No, sí, pregunta. Digo que, bueno, faltan, non sei, 20 páginas con lo cual, non sei, si vou a meter a pata no que vou a decir, pero estades falando moito efectivamente da figura de Josefina. Eu quero preguntar, así como se documentou bastante sobre Josefina, o seu marido Liliana e tal, que hai de verdad na figura de Emilia? Porque a mí sí que me parece unha figura tamén moi interesante e moi representativa, por suposto, das mulleres de ese momento, porque é valiente a outras moitas cousas, entre outras cousas porque, aparte de botar unha mão na familia, bueno, se eu non terminei, non sei como acabou o asunto, pero
non só apoia, sino que despois, por encima incluso das súas querencias, ideas e non sei que, lo primero é sacar adelante os seus netos, a súa como se chama, nora, que, bueno, non sei, quero dicir que me parece unha figura tamén interesante e que, bueno, gustaríame saber si es todo novelado ou hai... No, a ver, aínda que parece incrible, a sogra existiu, a sogra, polo que me dixeron, tiña ese carácter, era así, unha persoa con moito carácter, ao mesmo tempo que era ideolóxicamente pois moi próxima ao bando vencedor. É moi real, as cousas que digo foron así, é dicir, hai algunha cousa, non vou a desvelar maiormente para quen non lera a novela, hai algunha cousa que a cambiei de momento, é dicir, de momento quero decir, ela fala dunhas cousas que cando as fala na realidade non foi exactamente nese momento en que as fala. Creo que os que a lestes sabedes aquí. É dicir, ese é un efecto dramático que busquei, non moi a mantenta, pero bueno, a realidade foi eso, o sea, todo o de fondo que hai, a sogra foi eso, realmente. Esta pregunta tamén a fixeron algunha vez, e digo, se poño a sogra que fai esas cousas sin facelas, bueno, non sei que lle parecerían ás netas, non? Claro, que visión teñen elas tamén? A ver, a visión que teñen é distinta. Eu, xa digo, falei con José Ángel e con Carmen. José Ángel era moi comprensivo coa súa avoa. Eu creo que aí tamén é unha cuestión ideolóxica, ele estaba máis pros, claro, era máis afín ás ideas da sogra, Carmen non era así, non, claro. E a realidade dos feitos, claro, aínda que pasasen moitos anos e se asuman, e eles foran uns rapaces moi pequenos nese momento, logo teste que ver pois todo o que cambiou a súa vida, o sea, totalmente, o sea, unha vida completamente distinta por unhas decisións ou por outras, non? Eu tiña que ver con isto, dico que ti dixeches antes de que Carmen non sufrira cando leu a novela. Que sufrira? Carmen sufriu cando leu a novela. Ah, sí. Eu atopei desta mañá con Isa, na pescadería. Con? Isa, Que son as dúas e agrupamos na pescadería. E dixen, feitos os deberes. E dixen, sí, pero a mí esta fíxome daño. A novela fíxome daño. Fíxome daño. Cando oí na hora de Carmen, digo, non me imagino o que puido pasar esta muller. Cando souperon que pasara e despois o lelo de novo, non? A mí fíxome daño. Por que? Eu sou unha persona con moi pouca tolerancia a mentira. Entón, as consecuencias desa mentira pareceume algo tan brutal, tan bestial. E eu sempre digo, as nais somos moito nais para o bo e para non tan bo. E para mí aquí foi a máxima expresión do non tan bo. Sí, claro. E entón pareceu que fixo, ainda tendo en conta todas as circunstancias que se queiran do momento de todo. Xa. Pareceume moi... Pero hai unha cousa que eu vexo entre a nai e o fillo. A nai, que só que decides ti, é capaz de apeitugar toda a súa vida con eso, e palabras tamén de dice, claro, ao final se lo dice, pero me voy tranquila. Vale. Pero o fillo tamén, por certo, primeiro decir que o libro gustoume, primeiro non, era así polo medio, por si acaso. O libro gustoume, leí moi a gusto, a mí faltanme 6 páginas. Pero aí cheguei. E entón, claro, o fillo tamén
A ver, danche unha noticia desas, eu cando li, cando non, que non tienen tablet. Perdón, vou a expresar o que pensen algún cabrón do outro bando que o quere joder. Foi o que pensei, claro. Cando logo vi eso, pero, en fin, vamos a ver. A ti te dan unha noticia desas. Mellor, fíjose, e te quedas tan ancho que vas con segundo. Hai que as circunstancias de decir, arranca pa onde sea aquí e vai ver que pasa. Sí, hai como unha maneira moi similar de solucionar as cousas entre a nai e o fillo. É dicir, a nai soluciona e dice, a mí isto me va moi bien, porque senón, tal. E o fillo, pois bueno, estaba metido no que estaba, é certo que as persoas que están metidas aí, pois realmente a vida personal deben de quedar como moi longe, e entonces, sí, pero bueno. Sí, esa reflexión tamén me fixeron varias veces. Claro, a ver, é difícil xustificar tanto como a outra. Claro, acábalo de decir, a nai e o fillo, a ver, hai unha xenética, un carácter aí que a ver, por vías completamente distintas, non? O sea, por camiños completamente distintos, pero sí, esa actitude, a ver, a mí polo que me contaron a nai, era unha persoa con moitísimo carácter, moi recia, moi tirar para diante. Viviano tamén, é dicir, Viviano tamén era unha persoa, bueno, de feito, con unhas cousas que me conta José Ángel é que cando el o ve en Roma no ano 52, deixou un rapaz e de repente ve a un home de 22 anos, non? E cando ve en Roma, a escena tal como a conto foi prácticamente tal como me contou José Ángel, non? Que el está sabe que o pai está nese hotel, vai ao hotel. Eu creo que José Ángel, ademais, tiñalle unha gran admiración ao pai, porque, bueno, danse circunstancias moi curiosas, non? Porque ideolóxicamente era moito máis próximo á avoa, pero esa figura do pai, esa figura impoñente que foi o pai, non? Figura pública, a él causaballe unha admiración, sentíase, eu creo que moi identificado con ese tipo de figura, non? A marxe da ideoloxía. Entón, sempre tivo eso que digo na novela, creo que en algún momento como un abismo emocional, non? Que sempre está, cando vai a ter un contacto co pai, ten aí o de México tamén mo contou así, ten aí un momento de dúbida, casi de respeto reverencial, non? Entón vai ao hotel e vai a esperalo, pero ve que entra, bueno, tal como o conto na novela, nese momento non entra en contacto con el, e despois, cando volve, sí que lle di o da recepción, así mo contou, está aí o seu fillo, tal, vai anda el, e dalle a man, o sea, non lle dá ni unha aperta, o sea, con esa frialdade, bueno, de repente, bueno, vamos a falar, non sei que, tal, o sea, algo que... Moi frío. Sí, exactamente, é dicir, esa frialdade, pensar eso que deixou un rapaciño, e que ve un home, e que é o seu fillo, e que, hola, que tal, bueno, casi como un descoñecido. Eu creo que era unha persoa, a ver, moi, orgullosa, o sea, ambicioso e orgulloso, e que as derrotas non as aceptaba fácil, ou cando había unha derrota, entón, a Guerra Civil, que é unha derrota clara, non del, de todo o bando republicano, pois el persoalmente a súa actitude de tirar para diante, esa realidade queda atrás. De todos modos, a ver, eu creo que hai aínda algún momento en que non sei en que momento exacto se produza a desconexión tampouco, non sei en que momento exacto se chega a producir esa desconexión, porque o que sucede despois en México, xa no primeiro momento, ten máis de accidente que de realidade buscada. O que pasa que,
un accidente dese tipo ten unhas consecuencias, e sobre todo naquela época, non? Pero logo xa non, logo xa, é dicir, el fai a súa vida e o outro é unha realidade que queda atrás, non? Pero só un detalle, a Joan esta non será a Joan Crawford. Sí. Por que pensaches en Joan Crawford? Bueno, por como di que era e por lo que significou Joan Crawford para aquela época. Sí, pero a ver, hai ese episodio está a ver, está novelado, pero ese contacto sí que hai algunhas noticias de que sí que se produceu. A ver, a historia del coas mulleres é ampla e moi variada. Pero Era guapo e tiña ese, digamos... debía ter un don de xente moi especial. Sí, bueno, esa é outra realidade, claro. Pero xa quedamos en que teñen unha maneira de solucionar parecida que é egoísta. Bueno, sí, é unha persoa que pensa antes en si mesmo, sempre tamén. Xa. Unha forma que hai cousas que tampouco podemos desvelar moito porque bueno, chafaríamos algo a novela, non? Pero bueno, a mí tamén, a medida que un vai lendo, inconscientemente tamén vai un vendo perfectamente como era esa sociedade tanto galega como a vida en Madrid na época anterior á Guerra Civil, e un pouco reflexo de incluso sobre todo na situación da muller, non? Porque ela cando está con el ten unha amiga que xa está divorciada, é dicir, conceptos que un ve que despois todo o atraso que veu a continuación, non? Quer dicir que en ese aspecto tamén utilizas moi ben todos eses recursos. A min o que máis unha das cousas que máis me gusta da novela é pois como consigues enlazar toda esa parte ficcional, non? Con esa parte histórica. Non sei como é o teu traballo a hora de construir as novelas, non? Os escritores sempre se di, se somos máis de mapa, son máis de mapa, non? Ou de plano, sí. Ti en este caso supoño que xa tiñas máis ou menos un esquema, pero se a historia en algún momento se che foi por algún lado, soubeches manter aí a raya? Eu, como poderá decir que yo teño dito nos obradoiros, sempre me pregunta ou digo ou sae o tema, son máis de brúxula, de compás, non? Que se diría en galego. Pero tamén é certo que ás veces, sobre todo nunha novela, se ten moitos personaxes ou demais, hai que ter planificado e tal. En esta, máis que a planificación do que ia a suceder era a documentación, non? É dicir, tiña que estar documentado. Empecé un pouco casi facendo plano, pero como me ocurre casi sempre, pois ao final o plano queda atrás e tiro por onde me parece. Claro, tive unha limitación en esta, que claro, non a teño na ficción pura, que é que non me podía sair das coordenadas, claro. En algún momento dábame moita gana de saírme das coordenadas, non? Cando contaba a historia de Josefina, pois a min quería que Josefina fixera outras cousas, pero claro, non podía. Que eso non sei tamén, depois contanoslo como escritor, que sensación tes con eso, porque tamén por un lado tamén ten que ser complicado, non? Pero bueno, despois sí, para non interrumpir. No, eso, que bueno, documentei bastante, claro, estaba moito máis documentada a vida del ca dela. Na vida dela hai un libro de Pardo Teijeiro, que é un libro bastante gordo sobre a súa actividade científica, principalmente a científica. Logo hai un de Santiago Álvarez sobre a súa actividade política na República e na guerra, e incluso, bueno, sae despois en algunhas cousas, incluso
Paul Preston, bueno, sae mínimamente, pero situoume moito, hai de Paul Preston un libro sobre os últimos días da guerra, que é moi interesante, porque casi hora a hora se ve o que está pasando, non? E claro, Viviano estaba nesa realidade ata o último momento, non? Bueno, non sei se contesta a pregunta, Sí, pero... sí, porque ademais aquí tes as dúas vertientes. Tes por un lado a documentación histórica do personaxe del, pero claro, no personaxe dela prácticamente hai poucas cousas, sí. É todo Sí, a ver, ficción, non exactamente. No, bueno, me quero dizer todo o que che poda aportar a familia os máis achegados, porque claro, a nivel de histórico non vai aparecer prácticamente nada. No, o que pasa é que, claro, dábame un pouco máis de liberdade para construir tamén a personalidade dela, máis cá del incluso, en ese sentido. Por qué? Porque no dela con un feito concreto, do que sabemos só ese pequeno feito, dame para situarme en ese momento, pensar en toda a realidade, todas as circunstancias que hai alrededor dese feito, e sempre trato de meterme na pel do personaxe, ver que podía facer o personaxe sin escapar dese feito, que podía sentir, que podía temer, desexar. Entón, eso fai que a construción dela sea unha construción moito máis interior. De feito, alguén mo comentou que a vida dela é unha vida máis cara adentro e a vida dele é unha vida máis cara afora, pero é que realmente a realidade que viviron, eu creo que a súa vida se proxectaba nos feitos públicos, e a vida dela non, a vida dela se proxectaba nos feitos privados. Isto porque tamén son persoas que teñen máis importancia, no caso del, evidentemente ten moita máis importancia a súa trayectoria pública que a súa vida persoal, porque tampouco ten relativa importancia. Sin embargo, no caso dela é totalmente o contrario, non? A ver, non sei se queredes a facer... Sí. Ahora que estáis falando de personaxes, ti como escritor, como te sientes como escribindo? Personaxes de ficción ou personaxes como neste caso que son históricos, que tens que incluir a súa biografía, uns feitos que xa están aí, como dixeches agora coa protagonista, non? Que non che dá pe a liberarte e a escribir o que quixeras sobre ela, non? Como te sientes máis como che van a escribir? Personaxes de ficción? Máis cómodo, máis liberdade tes, claro, cos de ficción. Entón, claro, os de ficción, nos de ficción a coherencia márcala ti, o cal quere decir que non quere decir que non haxa, que poidas facer o que che dá a gana, porque os personaxes, sabes que teñen, para que sexan cribles, teñen que responder a uns parámetros, non poden facer calquera cousa. Pero, bueno, dentro da coherencia interna que estableces para eles, tes moita máis liberdade. Aquí, incluso as accións, en algún momento, creo que non, pero bueno, poderían ser incoherentes desde ese punto de vista interno da creación do personaxe de ficción, pero como hai unha realidade que os está respaldando, esa realidade é a que lle dá coherencia. De feito, ao mellor en Viviano, como personaxe de ficción non serían coherentes algunhas cousas, pero como personaxe real si son coherentes. Que ocorre? Isto lévanos a outro tema, que é o de como se lê unha novela, é dicir, lese o mesmo unha novela que sabemos que está baseada en feitos reais que unha novela que sabemos que é pura ficción. Seguro que non. Ninguén o lê igual, porque aínda que a novela que estea baseada en feitos reais ou en personaxes reais ten que tamén estar construída coas técnicas da ficción, porque senón tampouco funciona, porque sería outra cousa, e realmente se non se utilizan esas técnicas adecuadamente non funcionaría como relato. Pero sempre está no subconsciente de quen lee que eso sucedeu. É inevitable que cando lemos temos eso no subconsciente e a lemos de forma diferente. E ademais, uno con outra cousa, últimamente
sea novela, sexa película ou serie, o feito de proclamar que está baseada en feitos reais parece que é un reclamo especial, non? Ainda hoxe, non sei que película... me parece a última de Scorsese, me parece que vin anunciada así en televisión, baseada en feitos real. Claro, xa parece que xa trae de outra maneira, non? Que invita máis sí. Tichus, que quería... Bueno, Sí, despois... hola, Xosé, eu tamén comparto eso de que engancha máis cando sabes que está feito en feitos reais, que está baseado en feitos reais. Bueno, un pouco me quito aí a pregunta José Manuel, que che iba a preguntar. O fin de semana pasado estive na proxección dun documental sobre un represaliado do franquismo, un médico do INCI, non? Entón, bueno, como era a proxección inicial, estaban familiares e a sensación dos familiares era de que por fin se le puxera voz a un represaliado e a súa historia de vida. E despois tamén contaban como ese estigma e esa represión a tuveron que vivir varias generacións, non só él, sino tamén a viúva, os fillos e os irmáns dele. Entón, a mí gustaríame saber cal foi a túa sensación unha vez que o escribiches, que se publicou, que tuvo unha repercusión, e tamén se coñecías a sensación da familia. A ver, a sensación do que supuxo a publicación, a difusión da novela, é que hai moitas máis persoas que coñecen a historia saben quen é Viviana e quen é Josefina moitas máis que antes, incluso pode ser persoas que nin siquiera lesen a novela aínda ou que non vayan a lela, pero simplemente coa referencia á novela, bueno, xa sitúan un pouco máis ao personaxe ou aos personaxes. A sensación da familia non a coñezo tanto. A ver, só podo especular un pouco por pequenas referencias que me chegaron. A directa deles, dos dous fillos, eu creo que ademais é unha familia bastante numerosa, con tres fillos, tres ramas familiares, e cada rama familiar pois eu creo que viveu a situación ao mellor de forma algo diferente. Por un lado está Carmen, que vivía coa nai e claro, vivía unha realidade diferente nese sentido a dos outros fillos que non vivían coa nai, que tiñan a outra familia. Pero dentro da familia, logo da terceira xeración, digamos, a realidade tamén era, non sei se distinta, pero desde logo distinta á da primeira xeración. De feito, decíame unha neta que, dúas mo dixeron, de que por un lado se enteraran pola novela, souberan pola novela algunha da realidade que eles non pensaban que fora así, que se enteraran de feitos e de cousas pola propia novela. Decíame tamén que, polo menos en algunha das ramas familiares, que esa realidade estaba como moi oculta, moi oculta, que non se falaba dela, que era unha realidade que se omitía nas conversas. De reivindicación non o vin tanto, quizáis, salvo, penso que o caso de Carmen, pero, claro, tampouco tiven, tamén a miña opinión neste sentido ten moitas limitacións porque tampouco tiven un trato con eles de que
me contasen, o sea, despois de publicada a novela, quero dicir, coa segunda xeración non tiven un trato máis ca algo moi puntual, ou mellor en presentacións ou así un encontro, pero moi puntual, tampouco sei en detalle, non? Pero esa é un pouco a sensación que teño, a impresión que teño sobre como vían esa realidade na familia, non? Que vas preguntar antes, non? Sí. Antes comentases que cando tiñas a novela que publicarse na fase de edición, que la pasases aos fillos para que a lesen, de alguma maneira, non sei, que se xean o seu visto bo e tal. A pregunta é se algún deles se chega a opor, se algún deles se chega a disgustar a novela que escribiches e a resentase, que terías feito? Cambiarías algo. Pois non o sei. Millor que se dera estas circunstancias. Sí, non o sei o que... Non o sei... No, a ver, a solución que podía adoptar tamén era a que dixen antes, de decir, porlle nomes de ficción. Non o sei, é que non o sei, tampouco... Depende como... A ver, claro, tería que ver as repercusións legais tamén. Claro. A ver, eu teño claro que no caso del pouco nada poderían facer porque é unha figura pública e son feitos públicos. No caso da nai, a ver, creo que tampouco, creo non, estou absolutamente convencido de que todo o que conto non hai nada, digamos, nin denigrante, nin do que digas que mal queda, ou que, o sea, se inventas feitos, bueno, xa sería grave, non? Pero aínda non inventando só coa interpretación, e se esa interpretación é moi negativa para a personaxe, bueno, tería que ver un pouco as repercusións legais que hai no tema. Desde logo sería menos agradable. É difícil ás veces. Eu estou pensando no caso dunha novela que se publicou hai poucos anos, publicou unha autora sobre Adelaida García Morales, non sei se che soa o caso. Bueno, Adelaida García Morales foi unha escritora minoritaria, pero moi exixente na súa obra, foi a muller de Víctor Erice, o director de cine, igual os sona máis polo director de cine, non? Non sei se tivo un fillo ou dous, bueno, tiña algún fillo con el. Estaban separados, e o que escribe nesa novela é que os últimos anos dela, que foron uns anos de miseria, de soidade e demais, a retrata, non lín a novela, pero houbo esa polémica nos xornais de que a retrata dun xeito moi negativo, non? Entón, cando se publicou a novela, ela xa estaba falecida, e Víctor Erice montou en cólera, non sei se recordas o caso, saiu nun artigo no País, me parece que foi, pois, poñendo fatal a autora, que como se atrevía a dar esa imaxe que non se correspondía coa realidade, que a muller que fora outra, a súa exmuller que fora outra cousa, que só se fixaba, poñía o foco só na miseria dos últimos anos, que tivera outro tipo de vida e tal, e bueno, se creou aí bastante polémica por eso, non? Ata que punto é lexítimo con figuras reais facer lecturas ou facer reconstruir unha vida dun xeito moi tendencioso que se afaste da realidade, non? Eu creo que aí temos unha responsabilidade tamén importante, si, os escritores. Sí. Escriben sobre a realidade, pensando Ania Ernaux, por exemplo, os hermanos Valerio. Pero Ania non é sobre elas, fundamentalmente. Pero que máis se queda, por exemplo, os pais que gustan. Sí.
Por exemplo, de Carrer, que tamén... Carrer, sí, estaba pensando máis no de Carrer. A ver, claro... Vidas ajenas, por exemplo. Sí, a de o adversario, O adversario, o adversario. Sí, vidas ajenas, no, O adversario, sí, o que pasa que esa é unha historia, claro, terrible de morte, de tal, non? Pero a ver, ese tema, bueno, desde o clásico de a sangre fría, claro, ademais, bueno, sabedes a historia de Truman Capote, o que se di que estaba moi cercano aos asesinos da novela, pero el realmente o que quería era que os condenaran e os mataran, porque viñalle mellor para a novela, non? Non sei se é así ou non, pero a realidade cumpriu o desexo. Non sei se queredes facer alguna pregunta máis, se non, pois, bueno. Eu quería máis que nada agradecer que escribir este libro, que nos todo moito. Agradecer porque, bueno, creo que é moi necesario que saian a luz mulleres importantísimas. Pontevedra, nese sentido, que Pontevedra está con un traballo impresionante de faixa anos, que está a Monse Fajardo, fai uns anos escribiu un libro sobre dedicado a Xina Pereira, outra mellor desconhecida, 50.000 libros sobre Castelao, sobre o libro Castelao, pero sobre Xina, entón Monse Fajardo, que está aquí varias veces, pues eso, que comenzou en Xina Pereira, e, bueno, é verdad que está facendo un traballo que é Luis Balá e moita xente. Entón, isto, bueno, seguindo esta liña, gracias a este libro, pues, descubrimos a Josefina Arruti, que, bueno, por fin, en 2015, non tanto, ten xa unha rúa en Pontevedra, pero, bueno, máis que nada, a minha intervención é para agradecerche eso que te dedicaras tempo, sobre todo, a escribir esta novela que me encantou, pero sobre todo creo que o valor está en que podamos descubrir a mulleres que foron importantísimas. A fama, normalmente leva a eles, no caso do Soliano, cargos importantísimos, ninguén leva, por suposto, que o alcalde de Pontevedra foi o máis baixo que digo, o alcalde de Pontevedra, porque daí estaban moito máis importantes, non? E, bueno, sí, se recoñeceu no seu momento, pero as mulleres que están aí detrás, claro, todos pensamos en ese casal, por suposto, importantísimo, pero María Miramontes, que se acorda. Pensamos que lo vamos a Soane e de Bruxa se vale que se acorda. Podemos citar un montón de mulleres importantísimas que os homens que son máis coñecidos ou máis recoñecidos ou máis bueno, que sempre os temos en mente, pois non chegarían a facer o que fixeran se non tiveran a sorte de ter as mulleres que tiveron o carón. E no caso de, bueno, neste libro de Josefina, para mí é a protagonista indiscutible deste libro, é a que máis me gustou, sin dúbida, porque é unha muller que estamos falando dos anos 30, xa cando empezou a falar de que tipo de homens lle gustaban, xa iba descubrindo que tipo de muller, que muller inteligente era, que muller alentada, por así decirlo, non? Estaba un tipo de homens con ideais de seu dispostos a traballar por un ideal de justicia social, etc. Era pensado que os homens a mellor non existían, que eran os sonhos, pero, bueno, apareceu algo mundial, que se podía cumprir un pouco que era o que era pensado, non? Pero unha muller como Josefina, que naquele entón estivera tan preocupada por saber cantas mulleres iban aos institutos ou á universidade, que hasta miraba sempre as estadísticas, se había o 32%, se había o 47%, se había o 48%, que miraba ver cantas mulleres iban ou non á universidade, e que estaba tan preocupada porque a súa filla Carmen pudera estudar ou non, cando o resto da familia, e de mulleres, tías e demais, pues eles vían só o importante que estudiaran José Ángel e Manuel, eso é importante, porque ela xa toparía o marido que pudiera vivir, e ela aí, pues como se enfadaba con eso, non? Se chegaron a decir, que acontecía aquí, moi enfadada cando, bueno, contestou a algún dos familiares, que a súa filla Carmen non era ninguna coella para que aparellare, bueno, para que aparellare con que era que se dedicara logo só a procrear. Ela enfadábase moito, bueno, con eso, e a súa máxima preocupación, pois, é que Carmen, a súa filla, pudera estudiar e así posible, non? Bueno, para mí é unha muller digna de admirar, que sufriu moitísimo, que a veces pensamos que cando eles, homens, son os que marcharon para o exilio, no caso de Viviano, evidentemente non é bonito, por suposto, non é horrible, non ter que marchar para o exilio, pero pensamos que os que quedaron aquí, bueno, os que non quedaron tan mal, peor son os que marcharon, já estivan lá 50 anos, 55 anos, eso sí que é un sofrimento, e ao mellor pensamos que quedaron aquí, bueno, non nos quedaron aquí, non, quedaron, para mí, moito peor,
moita teoría. Porque no caso de Josefina, unha muller que, por culpa, por así decirlo, de ser a muller de quen era, vai para o cárcel 18 meses, despois 2 anos sen poder sair da súa casa de ver os fillos, 2 anos, e despois, cando por fin pode sair, ainda non rematou a súa condena, porque sai e xa non está ben vista. As persoas que antes a querían, que roubaban e tal, e sei, en fin, agora está, non quero para ela, eso pasa moito. Esa é unha condena horrible, Outro estigma. claro, pode sair á rúa, eso. Entón, claro, para que é un sufrimento tan enorme durante tantísimos anos, e xa non digamos, pues, podes sacar adiante a eses 3 fillos, me parece unha muller, se non te coñezo, agradecerche que non a derase a coñecer, e eu, o fío desto, gostaria de preguntarche, con que, con que personaje te quedarías? Con Viviana? Esa difícil pregunta xa me fixeron alguna vez. Seguro que sí. Despois do que che dixo previamente, está bastante claro o que debes de contestar. No, sí. No, a ver, direiche, a ver, non sei se che vou contestar a pregunta, pero direi primeiro que efectivamente o de Josefina, como dixen ao principio, sin coñecer a historia dela, nunca escribiría a novela, porque realmente a min o que me enganchaba era eso, e a del é unha historia moito máis, é unha elexía, non? De historia heroica, non sei que, pero ela realmente foi o que fixo nacer a chispa para escribir a novela. Se non fose ela, non escribiría esta novela. Con eso xa che digo bastante. Bueno. No, aparte de que claro, ti leiches o relato, ese relato curto, claro, eu empezo a pensar, bueno, aquí hai un... Aquí hai unha historia, claro, os que somos lectores, non escritores, igual nos pasa desapercibido, pero para os que escribides, a veces eses pequenos detalles son os que dis, oye, desta muller podo construir, entonces, digamos, eu vexo así tamén, a sensación que teño como lector é que esta historia está construída, pero partindo da figura dela, e a raíz de aí ven todo o demais, como este feito e como este estruturado, pero o detonante de escribir é o feito de coñecer ese relato curto, non? Que en total deben de ser 10 ou 12 páxinas ou cosas así. Ademais está nun libro que non sei agora como se titulaba, Un cesto de mazás. Un cesto de mazás, exactamente. Sí, no, é curioso ademais porque ese libro que sobre represaliadas, bueno, as familias que quedaron de persoas as que mataron, e hai algunhas historias dunha crueldade inhumana, pero absolutamente. Eu recordo a primeira, que creo que é a historia máis terrible que lín nunca, vamos, unha cousa inhumana absolutamente. Dentro de todas as historias, que son historias moi cruéis, todas elas, este é a menos cruel, porque nesta non hai mortos directos na familia, non, da que trata, non? Pero ela, Monse, decíame que era das que sempre lle preguntan cando vai a un club de lectura para falar dese libro. Casi todas as preguntas se centran nesta historia, porque ten algo, ten o azar, ten ese punto e logo ten a contraposición. Bueno, a contraposición non está na historia, pero o azar de dividir a historia, claro, é fundamental. Respecto do que decías, ademais de Josefina, non hai moitos datos da súa primeira época, porque claro, aínda non había os rapaces, e logo eran moi pequenos para ter lembranzas, pero hai indicios moi claros, non, de que, era unha persoa que estudou o bacharelato, é dicir, que naquela época unha muller era absolutamente minoritaria. E os datos que dou das estadísticas sí que son reais, que é curioso, uno un pouco ao fío do que decías ao principio da sociedade do avanzada do que avanzara neses anos, non? Que realmente no Instituto de Pontevedra
non recordo agora as estadísticas como eran, pero o avance de alumnado feminino foi enorme en ese período, onde ademais Viviano fora director do instituto e quería crear un pouco o que era a residencia de estudantes de Madrid, que el vivira, facer en Pontevedra en pequeno, pois esas cousas, de feito fixo un edificio que era, vamos, unha pequena residencia que logo é agora o colexio o centro da ONCE en Pontevedra, pero que está nas aforas e que era así un pouco ese tipo de ambiente, non? Bueno, iba a decir outra cosa, pero sí que é certo que tamén un libro aí dá moita pena non ver o retroceso que supuxo a Guerra Civil, non? Como está, xa en outro que lemos sobre o que lle dedicaron o libro as letras galegas este ano. O de Malores. Sí, eso, que tamén se ve un pouco aí como os personaxes que estaban vivindo e o que veo o corte que houve despois, non? No, pero aquí, a esa parte do libro sí que se ve e dices, madre mía, hai 40 anos, bueno, eu porque son unha persona que nací no ano 54, que vamos, como algúns de por aquí chupando a Franco todo o que tocou, esa parte tamén. Pero iba a decir que hai un momento tamén en que esta muller, como dicen por aí, cae do oído ou algo, non? Tamén hai, ela cae, o sea, montou unha película aí con respecto á relación con ele e hai un momento en que cae e dice, bueno, o sea, estuvo vivindo na irrealidade. Sí. Porque quizás o tiña tamén un pouco idealizado. Ela idealizou, bueno, porque, idealizou, pero aí sí que, bueno, para mí dase conta tarde, pero por lo menos dase conta. E logo de remate o que decías de, bueno, os homes o que teñe a situación que vive ela e cando quere ir a Lisboa, anda, señores, necesita la firma de Madrid para rematar el vestido. Tamén é un caso real o detalle ese. Sí, a verdade é que hai moitas... A ver, eu cando me documentei tamén quedei sorprendido doutra realidade, esa a nivel social, pero a nivel cultural quedei sorprendido da documentación, cando, xa digo, documentándome sobre a realidade científica que había na época en Madrid, por exemplo. Científica, a realidade, o sea, Madrid era un centro de ciencia importante. De feito, claro, México logo, Cárdenas, non? O presidente Cárdenas foi tremendamente intelixente a acoller, claro, é que toda esa comunidade colleu na México, e claro, fixeron logo progresar a ciencia e a cultura en México enormemente, non? Eran científicos que tiñan aquí unha traxectoria moi grande e destrueuse completamente. Que durara celulosa. Xa. Dixestes aquí que as novelas ambientadas en feitos históricos que aconteceron realmente que resultan máis atractivas e entón resultan atractivas neste momento as historias ambientadas en memoria histórica. Ti que percepción tes da xente que lee o teu libro? Hai xente nova que se preocupe por este tema ou non? Teño dúbidas, non o sei, teño dúbidas. Bastante escéptico. A ver, claro, nos clubs de lectura, pero non por este libro, por calquera libro predomina feminino, público feminino, o sea, os membros dos clubs de lectura fundamentalmente sodes mulleres, en todos, se non é xubilada dunha certa idade, digamos maiores de 50, en xeral. Bueno, non me refiro a que aquí se xa... Sí, aquí rompedes esa estadística, pero bueno, digo,
en xeral, digo, a maioría, é un pouco así. Entón, claro, non sei realmente o que pasa en lectores lectoras de menos idade con esta novela, non o sei. Penso que tamén é un tema que a xente máis nova é que eu creo que non se sente atraída por este tipo de historia, de tema. Quizáis ás veces veno como moi longe, por desgracia, non? Porque tamén era unha maneira de coñecer máis a fondo o teu pasado, non? Pero sí, non sei, tampouco sei moi ben que tipo de libros lea a xente máis nova. Ou se leen tamén. Ou se leen, xa. No, ás veces, por lo menos as estadísticas din que leen bastante, non? Pero non sei. Supoño que historias de outro tipo. Bueno, as estadísticas, desde logo, inclús de lectura, son que o 80-90% son mulleres. Sí, a razón nunca o sabemos. Claramente. A ver, eu creo que é un... Sí, efectivamente, era o que iba a decir. Creo que é un reflexo da realidade. No, bueno, outro día, xa salíndose un pouco así do tema, non? Pero outro día salía na cadena SER unha estadística de que a población femenina entre os 14 e os 38, creo que eran, había non sei, era un 70-30 ou un 65-40 de mulleres frente a homes. Lectoras. Que se equilibraba entre os 30 e eso, non sei se eran 36, 38 e os 50, 50 e pico, e a partir de aí volvía outra vez a predominar o público, o sea, o lector femenino, non? O dos clubs de lectura, aquí creo que hai, bueno, ahora solamente está Manuel. En Arzúa hai 2 grupos, son 30 e hai 2 homes. Un deles anotouse este ano e outro casi obrigado pola muller, porque tamén viña, entonces, quer decir que pasan todos. Pero pasan todas partes, é dicir, eu teño ido a moitos clubs de lectura, talleres de literatura, e sempre é un público inmensamente femenino, é dicir, non sei a razón, eso había que facer aí algún estudio, pero non sei se é que somos máis reacios a falar en público ou relacionarnos en ese tipo de situacións. Non o sei, pero bueno, en calquer caso, como dixo Soki, penso que estas son novelas moi necesarias, sobre todo para non olvidarnos do pasado, porque a veces as situacións tenden a repetirse ou polo menos peligran algunhas historias ou algunhas cousas. Entón hai que visibilizalas, hai que visibilizar sobre todo estas mulleres que ademais, pois claro, a historia foron 40 anos que todo o que poideran facer cortábase de raíz, é dicir, o atraso que pasou a ter a muller, que aquí pois xa se falaba de mulleres que se separaban e non pasaba absolutamente nada, que estudaban e tal, pasamos a toda esa opresión da Iglesia, da represión franquista que bueno, pois que fixo que o que lle pasou a ela, que unha vez que terminou ese período da cárcel, ese período de estar co arresto domiciliario, que saleu fora, tamén tuvo que sufrir toda esa xente que antes eran amigas e que de repente se encontraba con unha que lle torcía a cara. É dicir, son situacións de persoas estigmatizadas. É moi real eso, ademais, así foi como me describiron realmente. Que pasou moito máis do que seguramente creemos. Entón, eu douche as gracias porque me fixeches pasar un rato moi entretido. Sí que tamén é certo que as novelas tamén teñen que facer situacións como a de Carmen, non? De que notes algo, porque eu tamén, se non sinto eso, é como se non lera nada, non? É dicir, eu gústame entrar nun libro dunha forma e cando salgo salir doutra, non? Que bonito eso, sí. Pero gústame que me sacuda, non? Entonces, este tipo de literatura, pois, sobre todo se está así ben escrita, pois, sempre de agradecer. A vos agradezco vos moito a todos que viñerades co tempo que está xa hasta aquí. A Xosé, pois, gracias outra vez máis, que teña bon viaxe, e que nada, que tes aquí unhos amigos no Club de Lectura de Gándaras de Melide, e, bueno, no resto do público, pois tamén moitísimas gracias a todos, vale? Pois, gracias a vos. Fírmame aí o libro. Queres? Non tenes.